Unha tumba para 27 náufragos en Bouzas. Esta é a historia do Marvel, un pesqueiro conxelador que saíu de Vigo nunha tarde de temporal e xa non regresou. Na noite do 28 ao 29 de xaneiro de 1978, 36 homes ían a bordo, camiño dos caladoiros de Sudáfrica. O barco deixara o porto arredor das 5 da tarde, mentres o vento batía con forza e o mar anunciaba unha viaxe difícil. As crónicas falan de refachos próximos aos 100 km por hora, dunha costa escura e dun océano que non daba tregua. 4 horas despois de saír de Vigo, á altura de Cabo Silleiro, a máquina fallou e o Marvel quedou á deriva. A hipótese técnica máis repetida apunta a unha obstrución no circuito de engrase, capaz de agarrotar o motor e deixar o buque sen goberno. O só saíu no medio do temporal, mais a estación costeira viguesa estaba variada e a alarma non correu coa rapidez que a noite exixía. Sen máquina, sen control e empurrado polo mar, o pesqueiro foi arrastrado cara ás rochas da cara norte das Illas Cíes. Alí, preto da casa, onde moitos mariñeiros coñecían cada corrente, a noite converteuse nunha trampa. As ondas bateron contra o casco unha e outra vez, cunha violencia que acabou partindo o Marvel en dous. A proa quedou máis danada ca a popa, e o barco rompeu á altura da ponte, que apareceu totalmente dobrada. Cando os mergulladores puideron acceder aos restos, atopáronos a só 6 metros de profundidade. Mais aqueles 6 metros gardaban unha escena espectral: ferro retorto, planchas espalladas e o silencio dun barco desfeito. Un dos homes rana dixo que o pesqueiro estaba coma se o tivesen despezado. O casco repousaba cunha inclinación dun 60 graus, mentres o mar seguía removendo a memoria do desastre. A violencia do choque e un oleaxe imposible deixaron os corpos dos mariñeiros á mercé do océano. Só 3 cadáveres foron recuperados en Galicia, os demais quedaron na ausencia, no fondo, ou no camiño que o mar lles abriu. O balance foi devastador: 27 mortos e 9 superviventes. Para Bouzas, para Vigo e para tantas familias do mar, non foi só unha noticia, foi unha ferida aberta. A prensa falou de desaparecidos, de superviventes e de preguntas que tardaron anos en ser escoitadas. Tamén se falou dun salvamento insuficiente, dun sistema vello, militarizado, incapaz de responder con solvencia unha noite así. Anos despois, un supervivente resumiu aquela sensación cunha frase dura: tapouse o que non está escrito. A frase non devolve a ninguén, pero explica o peso do silencio que caeu sobre o Marvel. No cemiterio de Bouzas, unha tumba colectiva lembra aqueles 27 homes, coa pedra facendo de porto final. Alí, onde a terra substitúe o abrigo que o mar negou, os nomes quedaron unidos nun mesmo lugar de memoria. Non diremos apelidos, porque este relato quere falar deles como falan as casas, polo nome pequeno, polo nome de pila, polo nome que chama unha nai. Foron homes de mar, compañeiros de cuberta, fillos, pais, irmáns e veciños que saíron traballar e atoparon a morte ás portas da ría. Cada aniversario devolve a mesma pregunta: que pasou naquela noite, e que se puido facer doutro xeito. O Marvel non é só un pecio baixo a auga, é unha advertencia sobre a forza do mar e sobre a responsabilidade dos homes en terra. Nas Cíes, as rochas seguen recibindo as ondas, e o vento segue entrando pola ría como se nada tivese pasado. Pero en Bouzas, baixo unha lápida compartida, hai unha historia que pide ser contada sen presa e sen esquecemento. 27 náufragos, 9 superviventes e unha noite que Galicia non debe perder na néboa. Esta foi a memoria do Marvel, un barco roto, unha costa ferida e unha tumba en Bouzas para os que non volveron.